Os servizos técnicos do Concello de Boiro alertaron nos últimos días o baixo nivel dos depósitos e a falla de presión que se está a rexistrar no servizo de abastecemento ante un consumo de auga excesivo. Débense principalmente aos baldeos e regos e tamén o incremento de poboación que se produce durante o verán. Ese consumo derivado das épocas de ano nas que estamos, porque evidentemente foi un ano con períodos de calor moi intenso e entendemos que a cidadanía, en esta época fai un consumo superior ao normal, pois eso, para regos, para baldeos, para limpezas, donde en outras épocas de ano non se suelen facer. Eso se unimos aos baixos caudales que teñen as captacións que temos no Concello de Boiro e ao aumento da población fai que se cheguen a situacións que poden ser críticas, non? En cuanto á cantidade de agua a abastecer. Esa crítica no abastecemento de agua pode implicar daños maiores que nós entendemos que poden ser incluso graves, como pode ser paralizar unha actividade industrial por falta de agua. Entón, nós queremos adiantarnos, atendendo tamén á demanda que nos fan dende o Servicio de Abastecemento de Agua, que nos teñen informados moi a miúdo de como van os niveis de abastecemento. Queremos adiantarnos a esas épocas de máis perigo, indicando á cidadanía que faga un uso responsable e que limite no posible o uso da agua para esos regos e para esos baldeos. Con estas medidas búscase minimizar os efectos da falla de auga na rede de abastecemento, polo que se levará a cabo un maior control ante a posible existencia de acometidas non autorizadas.